O Arquivo Histórico Provincial de Ourense acolleu hoxe a presentación da Lei de Cultura Inclusiva e Accesible de Galicia, que ten como obxectivo promover a participación efectiva de todas as persoas na cultura, tanto na creación como no consumo, e incluirá calquer tipo de manifestación e ámbito cultural, así como calquera produto ou servizo. Estamos convencidos, e así o temos tamén falado co grupo parlamentario, que poidamos ter este proxecto de lei convertido en lei a finais deste ano 2024. Non creo que ese é o primeiro compromiso, o primeiro fito obxectivo que temos que cumplir, e para iso, bueno, nos queda un traballo importante, temos que intentar conseguir, sería o noso obxectivo. Sabedes que nós somos a parte executiva, non somos a legislativa, pero temos, como podes entender, boa coordinación coa parte legislativa, e lle pedimos no Parlamento, bueno, pues que intentemos na medida posible. Creo que sería importante que saíra esta lei con maior consenso posible, non? Este proxecto de lei está moi próximo a ser aprobado en sede parlamentaria. Quero dicir que é unha lei para nós ilusionante, é un proxecto de lei que nos parece que vai ser útil para Galicia, que vai ser útil para a cultura e, sobre todo, que vai ser enormemente útil como ferramenta que vai impulsar aínda máis a participación na cultura en Galicia. Unha lei pioneira, unha lei que non ten nestes momentos parangón en ningún lugar de España. Búscase a normalización da creación cultural de calquera colectivo, visibilizar o talento e a creatividade de todas as persoas e facilitar o desfrute de todas as persoas, erradicando os obstáculos comunicativos, cognitivos, territoriais, actitudinais, etc. E implicar a todos na cultura da diversidade.